Esta é a culminación dunha campaña que emprendeu Eroski fai algún tempo, que consistiu en que Eroski ten aquí fai donacións para distintas ONGs, de forma que a xente cando pasa por caixa e paga con tarxeta ten a opción de darlle ao botón verde. Eso significa que fai unha donación de X céntimos para unha ONG determinada, según o meso que teña. E fai uns meses Eroski decidiu variar eso e darlle un concepto máis local. É dicir, o que se recaude que vaya para unha asociación ou ONG da comarca do Carballiño e o Ribeiro. Entón fixeron un planteamiento de que a xente podera votar para dúas asociacións, en concreto que eran a Espadisi e unha asociación de animales. Nas votacións ganou a Espadisi, entón ora é a culminación dese proxecto, que a partir de hoxe, e como vedes xa nos carteles aquí, a xente ao pasar para as caixas vai saber que o que done vai ir para a Espadisi. Entón, nós, desde a Espadisi, tanto Fina, a presidenta, como eu, darlle as gracias a Marta, aquí a encargada, e como non á empresa, por este acto. Nada, ao pasar por caixa, normalmente temos un céntimo, hai uns céntimos que se donan ao pagar con tarxeta. Neste caso, como é un fin totalmente distinto e local, eso fixemos de outra maneira. Cada un pode donar o que queira, non ten que pagar con tarxeta ni nada, pode ser voluntario, a cantidad que cada un queira, nós metémolo a algo interno noso, un PIC, e ao final da campaña todo o que se recaude vai estar exposto para que todo o mundo sepa, e non ten por que ser con tarxeta, cada un pode donar o que queira, uns céntimos, €1, €2, o que considere, o que mellor considere cada un. E canto dura a campaña? 2 semanas, empezamos hoxe, esta semana toda hasta a seguinte, hasta final de a semana que ven. Darlle gracias por a iniciativa que tuveron e bienvenido todo o que veña a nós, bienvenido sea.